chamada do corno acudiron os músicos do Courel. E cando querían reunir el concello para tratar de cualquier tema, entonces tocaban el cuerno e os vecinos se reunían. Con esta técnica típica da música popular, arrincou o filandón. O filandón é justamente un foro para poñer en valor a historia do Courel, a historia lírica. Digamos que eu fixen un traballo de recolleita durante uns 30 anos, quixen que ese traballo tuvera un foro. E dixo hai xa 19 anos que este Courelés decidiu recuperar nunha festa esas tradicións populares de centos de anos. Foxo, que foi el que organizou todas estas cosas, renovou e recaudou toda a cultura popular de toda a zona. E lo hizo de unha maneira sorprendente. Como é habitual neste encontro, pasaron polo escenario uns 120 artistas de todas as idades e chegados de dentro e fora de Galicia. Xente que canta romances, gaiteiros, poetas, todo aquilo que conforma unha creación espontánea da xente. Unha destas artistas espontáneas foi María. Chegada de Quintela de Oencia, en León, e con 86 anos, esta cantareira levantou ao público cunha ronda que lle cantaba a súa avoa cando traballaba no muiño familiar. Que era pequeñina, chequetina. Canté cantares que me aprendió a mi abuela. Canta rondas. Sí, y rondas y de todo. Cancións populares que aprendeu tamén no campo a autoxenaria quiroguesa argentina. Era unha pastorita. Andaba con las ovejas. E sempre cantando, porque a mi padre le gustaba moito cantar. Deleitou ao público con esta xeitura de quiroga, de nome De onde ves, filliña. Me encontré con un viejo. Cancións de sempre. Sentar sementarei, lo guiño de clarear. Cantadores de ronda de Arnado na memoria de José López Álvarez. Polo escenario pasou o pasado, pero tamén o presente popular. E é que esta festa de interese turístico e cultural pretende non ser só unha celebración, senón un encontro de transmisión de valores e tradicións coa implicación das novas xeracións. Comprenche unha saia nova do real ese medio. Mariluz leva 9 anos asistindo e participando. E quédache como estabas. Que é un evento precioso e presta vir cada ano aquí. Música que invitou ao baile de sempre e todo nun contexto histórico de luxo xunto á antiga ferrería do Courel do século XIX. Era como un motor económico donde a xente viña cos carros da vena da serra, aquí vendíana, aquí facían o ferro e era a gran industria do Courel, a ferrería. Entón, hoxe sigue sendo un referente tamén cultural. Con este ambiente festivo, os corelenses demostraron unha vez máis que o legado musical destas terras segue tan vivo como sempre.